É verdade, é mentira. O primeiro que chega a 4 puntos está na gran final. Comezamos. É verdade ou mentira que Albert Einstein estivo en 1925 en Vigo e inaugurou unha rúa co seu nome? Tempo! Vigo, no sé. Sí, que estuvo en Vigo. En voz ¿Estuvo alta. en Vigo? Sí, sí, No, sí, creo sí. que en Vigo, ¿eh? Albert Albert Einstein. Einstein. En Vigo no me suena mucho que estuviera. No, mira que es muy raro esta pregunta, ¿eh? No Es sé. rarísima, claro, bueno, tiene su Ven. No truquillo. tengo idea. Todas son, veña. Sí, mentira, mentira, ¿no? Sí, Sí, mentira, ven. Ven. Vamos, lo sé. Polo tanto, a vosa resposta, mentira. É mentira. Mentira. Pois é mentira, é mentira. Estivo en Vigo, pero non ten ninguna rúa o seu nome. Continuamos. É verdade ou mentira que en Fisterra hai unha praza dedicada a Stephen Hawking? Tempo! Hombre, non sei se está... Por qué? Por qué? Por el fin del mundo. Stephen Hawking. Por el fin del mundo. Pero... Prazas tipo. Non sei. Non me Unha soa. praza soa, dedicada a Stephen Hawking, Fisterra, non sei. Quen goberna en Fisterra? Mentira. Mentira. Sí, veña, hai que... Por lo tanto, marcamos mentira. Sí. Marcamos mentira e... Non, é verdade, é verdade. Xa sabemos algo máis. Inaugurouse no 2017 pola súa visita no 2008. Continuamos. É verdade ou mentira que Melendi foi o vencedor na famosa carreira de burros de Escairón no 2025? Tempo! Carlos, tampouco fai falla que lle collas manía o premedor, No, mentira, mentira, creo que é mentira, totalmente. Que pinta en Brendi. Si fuera un caballo, igual, pero un burro, ¿verdad? Non sei. Igual se, Melendi, se perdió. Escairón, Deducción lógica. burros... Mentira. Se perdió. Querón. Por lo tanto, marcamos Mentira. mentira. Pois é correcto, é correcto. O burro chamábase Melendi, pero quedou de segundo. Continuamos. É verdade ou mentira que o son non se propaga no espazo? Tempo. Vale. Non se propaga. Sí, se propaga. Hai que pensar un pouco. Non se prepara no espacio. Es una sonda. Por lo tanto, a vosa resposta, Verdad. Lo que digades. Que marcamos? Verdade. Marcamos verdade. Parabéns, estades na gran final.